Mais por vir xurdiu da necesidade que detectou a Asociación Íntegro de ofrecer oportunidades reais de inclusión ás persoas con diversidade funcional. Iniciamos a nosa actividade no 2013 e hoxe temos unha plantilla de 75 traballadores. Prestamos servicios de conxorxería e limpeza, onde persoas como Antonio Ullesi nos dan a benvida, controlando as entradas e saídas, distribuindo correspondencia en cada departamento, facendo pequenas reparacións de mantemento, así como tamén limpeza diaria das instalacións, para que todos os espacios funcionen con orde, seguridade e atención. Servicio de acompañamento en transporte, onde contamos con persoas como a Mari, que viaxa con quen máis o precisa. Non só acompañamos, con humanidade, con paciencia, cun sorriso que dá tranquilidade e confianza, senón que tamén nos encargamos de que todas as persoas vayan seguras e cheguen felices aos seus fogares. No servicio de mantemento de mobiliario urbano contamos con Carmen, que pinta, arranxa e sobre todo busca un medio natural máis sostible e a través da fabricación de mobiliario urbano feito en plástico reciclado. Isabel traballa como asistente persoal poñendo o seu corazón en cada xesto. Neste servicio axudamos a vivir con máis autonomía e con máis dignidade, pero sobre todo aprendemos cada día a mirar ao mundo con outros ollos. Aquí cada tarefa é unha oportunidade, un paso máis cara á inclusión, cara á igualdade. Como Centro Especial de Emprego, demostramos que a inclusión laboral é compatible coa calidade, a innovación e a sostibilidade. Mais por vir é un proxecto que transforma vidas e que merece ser recoñecido polo seu impacto social real.